José Peiras Miranda súmase un ano máis á reivindicación do Día Internacional da Muller e reitera o seu firme compromiso coa igualdade plena entre mulleres e homes, cuestión fundamental para facer avanzar a nosa sociedade e democracia. A ONU decidiu que este ano o tema do Día Internacional da Muller sexa por un mundo digital inclusivo, innovación e tecnoloxía para a igualdade de xénero. Por ello, neste Día Internacional da Muller debemos explorar os efectos da agenda digital de xénero no crecemento das desigualdades sociais e económicas, poñer de relevo a importancia de proteger os dereitos das mulleres e as nenas nos espacios digitais e de abordar a violencia de xénero en línea facilitada polas novas tecnoloxías da comunicación. Incorporar de forma transformadora a perspectiva de xénero na innovación, a tecnoloxía e a educación digital axudaría que as mulleres e as nenas tomen maior coñecemento sobre os seus dereitos e a potenciar o exercicio destes e o seu activismo. Reivindicamos tamén a participación das mulleres de forma plena e efectiva na vida pública, así como a eliminación da violencia para lograr a igualdade entre os xéneros. Todos os seres humanos somos iguais ante a lei e debemos de ter opción de gozar de idénticas oportunidades para desenvolver as nosas capacidades e talentos, e calquera manifestación de violencia é un obstáculo infranqueable para a realización da plena igualdade entre homes e mulleres. Este día que conmemoramos é un bom momento para a reflexión sobre os logros alcanzados nos últimos anos en materia de igualdade, especialmente para planificar os retos pendentes para erradicar todas as formas de discriminación contra as mulleres e nenas que persisten hoxe na sociedade. Actualmente, acéptanse máis que nunca que as mulleres achegan experiencias, perspectivas e habilidades diferentes e que contribúen de maneira indispensable nas decisións políticas e leis que funcionan mellor para todos e todas. A pesar diso, as mulleres enfrontanse en todo o mundo a tarefas de cuidados non remunerados, ao desemprego, á pobreza e a un aumento de violencia de xénero. Cando as mulleres de todos os continentes, separadas por fronteiras nacionais, diferenzas étnicas, lingüísticas, culturais, económicas e políticas, únense para celebrar este día. Estamos ante unha tradición de non menos de 90 anos de loita, un prol de igualdade, a xustiza, a paz e o desenvolvemento, mantendo tamén o recordo daquelas mulleres, artífices da historia que loitaron en pé de igualdade por unha maior participación na sociedade. Hoxe é urxente, importante e necesario que todas as persoas podamos, obviando bandeiras e ideallos, reclamar o dereito xusto a unha igualdade real en todos os ámbitos da vida. A igualdade de xénero non é unha cuestión dun día, nin dun mes. Debe ser un compromiso ineludible de toda a cidadanía no seu conxunto. O 8 de marzo debe consolidar o alcanzado para poder seguir andando camiños de igualdade entre todos e todas, contribuindo a un mundo libre de violencia, emprendedor e solidario. Unha terra productiva, colaborativa, corresponsable, conciliadora e xusta. En definitiva, unha sociedade igualitaria en liberdade, pola igualdade real e efectiva de mulleres e homes.